Unha das cuestións que máis preocupación está a xerar é a recente polémica arredor da subida da taxa de basura, un tributo que afecta a todas as persoas que residen nos municipios e que comeza a levantar certa incertidume. O alcalde do municipio da Pobra do Caramiñal, José Carlos Vidal, explicou hoxe as claves desta medida, que obedece ás novas normativas impostas aos concellos de máis de 5.000 habitantes para facer fronte ao tratamento de residuos urbanos. Os concellos están obrigados dende fai pouco a aplicar un tributo para sufragar a recollida, transporte e tratamento de residuos sólidos urbanos. Neste caso, o incremento da taxa de basura supón un desembolso importante para os veciños da Pobra, que xa vían como a recollida de lixo aumentaba de forma sustancial en 2023. Bueno, pois efectivamente, a verdade é que, supón un incremento moi grande na taxa de basura, non? Que estábamos a pagar hasta ahora. En concreto, xa estamos pagando agora a 98 euros a tonelada, o que supón xa un gasto importante. A verdade é que, hai que, evidentemente, hai que promocionar todo o que é o reciclaxe, é moi importante, e a verdade é que se recicla moi pouco. A normativa que busca fomentar o reciclaxe e reducir os costos ambientais tamén implica un importante cambio na maneira en que se xestiona o lixo, especialmente durante os meses de maior afluencia turística. Para que vexades máis ou menos incluso as diferencias que hai, porque despois está tamén o tema dos turistas, porque realmente o que se está pagando agora varía moitísimo de un mes donde hai moito turista a un mes donde prácticamente non hai turistas, non? Mira, estaba o vendo outro día. En agosto, aquí pagouse 41.000 euros de basura. En febreiro, un mes que non hai turistas, se pagou 14.000 euros. O sea, que hai unha diferencia realmente abismal. O alcalde quixo deixar claro que, a pesar da subida da taxa de basura, o concello non contempla por agora un aumento nos impostos xerais, tentando paliar o impacto para os veciños. Non estamos, nin contemplamos de momento subir os impostos. Eu penso que hai que protexer o máis posible pois aos veciños e veciñas, a verdade xa bastante teñen que pagar, pero, ao Concello lle está costando moito poder facer frente a esta subida, unha subida que agora ainda se vai a incrementar máis. Pero, vamos a facer todo o posible para continuar mantendo os mesmos impostos e non subilos. O incremento nas taxas tamén ven da man dunha nova medida, a implantación do 5º contenedor para residuos orgánicos. O Concello, xunto con outros municipios como Boiro e Rianxo, empezará a recoller este tipo de lixo a finais deste mes. Vamos a entrar precisamente agora, a finales deste mes, seguramente entremos co 5º contenedor. O facemos xunto con Boiro e máis con Rianxo, eso baixa un pouco a taxa. Con todo isto, a Pobra do Caramiñal busca seguir avanzando e mellorando os seus servizos, sen que iso repercuta en exceso nos veciños. O alcalde quixo deixar claro que, aínda que as subidas nos tributos son inevitables para afrontar os custos ambientais, o obxectivo principal segue sendo protexer aos cidadáns do municipio. É complicado, porque cada vez este recibo é maior, mentras podamos, de todas formas, manter a mesma cuota, pois mellor, pero vai a ser moi difícil mantela durante moito tempo. Hai que reciclar o máis posible. Por iso, a nosa prioridade agora, sobre todo, é facer campañas, de feito se están facendo desde Medio Ambiente, e que a xente se conciencia do importante que é reciclar, non xa para o medio ambiente, que esa debía ser a nosa principal preocupación, senón tamén para o noso bolsillo. Aínda que a situación é difícil, as autoridades locais están a traballar para garantir que as subidas non sexan un lastre para os veciños, buscando tamén mellorar a infraestrutura do municipio co obxectivo de garantir un futuro máis sostible e mellor xestionado. Aínda queda moito por facer, pero a vontade de mellorar a xestión de residuos está máis presente que nunca.